exército. Ola, parroquia! Benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que lle botan ketchup á tortilla. Para vos vai este programa. Tío, Sí. Non comentaches nada da maionesa, hai xente que tamén lle bota maionesa. e mostaza. Por que se fai eso? Por lo menos fai como miña avó, que lle bota azucre. Ese é porque Azúcar. na vida probaron unha boa tortilla e tuveron que quitarlle o sabor poñéndolle salsas. Sí. Claro. Porque se ti probas unha boa tortilla non fas esa calamidade. Unha comida que estea boa non leva mollo. Eso dino moitos cociñeiros. Non o precisa, non? Sí, Porque é verdad. unha capa que lle botas encima para tapar cousas. Sí. Bueno, ahora sí, mismo hai, bueno, si nos viran moitos chefs, e moitas chefs estarían dicindo, "Eso é mentira, unha boa salsa pode facer unha comida." Pode ser, tamén, A claro. mellor hai que algún chef, se algún chef Pero es que hai nos chefs vexa- especializados en salsas. Nos restaurantes sí. de autodiseño hai Sí. xente que se encarga solo de, De facer do un pollo, mollo, sí. de facer a carne, un especializado en carne, un especializado en salsas. Sí. O son bastante salsera, teño que decir, pero a tortilla non lle boto, meu. A que lle botas salsa, logo? A ver. As patacas. Ah, bueno. es que Ah, bueno, para mollar. Mítico. Ben. Algo da carne, ou un pescado con algunha salsa rica. Unha pataca boa cun salsa chega, eh? Claro. Está Claro. boa. A carne vai ben con salsa de amorodos. Bueno. Bueno, é que- Rayaslle un pouco de galmesano a todo. Que boísimo está ese queixo, eh? Home. Iso aprendino grazas á festa do queixo de Arzúa, que tiña unha variedade excelente de queixos. Claro que sí. E se algo tamén aprendín de Arzúa Que? é que hai unha marca de moda que aparte de patrocinar este programa, fai uns tote bags para chuparse Cholísimos. os dedos. Cholísimos. Cholis. Para ti Tamén- son comida, falas de que se comen os Pero tamén totebags. fai un rollo para levar os cans e os gatos dentro, Oh. un transportín. Ostras. De fibra sintética aí para que non lles moleste na pele. Sí, Digoche unha cousa, o transportín é desas palabras que, o sea, o objeto non corresponde No, á sonoridade da palabra, porque ti ves un transportín e é unha cousa horrible. E además sona unha mal. cárcel chunga. Sí, suena E escoitas transportín e dis ti, que cousa máis simpática. Que? Non corresponde o significado ao significante. no. É verdad. A mí sona moi chungo, sona que parece que vas levar a un No, a un lisiao. No, sona ben. O problema é que é o que di ela. Ah, bueno, sí, o obxecto é chungo. Claro. Sí, o xeto A ver, chungo. chungo. Sí. Sí. Bueno, que pasa? Que nos patrocina Moeva, Joder, Xa está. macho. É que é unha pedazo marca de moda que podedes consultar na súa web moeva.es. Pero que o mellor de todo é que Moeva é a marca de moda da mellor fábrica de toldos do mundo mundial. Estou a falar de Toldos Gómez. E aquí está a empresa glamourosa de Artoa patrocina este programa. De patrocinios e programas e de cousas á venda estuven vendo que Toldos Gómez non ten nada posto a segunda man. Todo o que venden é de primeirísima man Home. e de Porque para grandes iso vai calidades. Moeva, non de segunda man, pero si material de refugallo. Nanlle, se usa. Claro, pero Pero o bo é que hai un certo comercio que Hmm. utiliza esa nova vida dos obxetos e das cousiñas para non desperdicialas e darlle un novo uso. Moi Vos ben, moi mercades moito de segunda man estas cousas? Sí. Tedes aí o Wallapop activado sempre ou... Sí. No, activado sempre non. Eso é pior cotito, Unha vez que te metes, sí. non sales. Cantas Eso... horas podedes dedicarlle ao Wallapop un nada, día que estedes buscando? eu non fixe ninguna sola transacción en Wallapop No. a día de hoxe, no. Eu Wallapop teño que decir, eu son máis de Vinted. Son chica Vinted. E fixen un grandísimo peto con roupa que quería pues, desfacerme dela e dixen, bueno, a mítica de si non a vendo de segunda man en 2 semanas vai para o contedor de Regala, roupa. claro, hai que E moi ben, Bueno, moi ese- ben. ese Non un- me dedico a isto porque non teño máis roupa, que Claro. xa vendín toda, pero Ese era si un non- debate interesante. Eu vin a xente outro día saindo á rúa un varios periodistas debatindo e preguntando xusto eso, que era mellor, vender a roupa ou directamente regalala, directamente deixala nun cotolengo. Hai que decir que a roupa que se doa, fago aspas para a xente que nos estea só escoitando, está la doando para que a vendan. É dicir, que non é para que as persoas collan. Depende. É certo. Sí, depende. Depende. Hai organismos que onde a metas. as doan a Claro. persoas, pero maioritariamente esa roupa é para vender, sacar cartos e con iso financiar
pois Que para proxectos. comprar armas ou que? No. Tamén depende, porque hai Joder, Dios mío. Depende. hai moitas, por exemplo, eu non sei, creo que é Humana, me parece. Bueno, non me lembro, non vamos a falar de marcas aquí e tal. Cuidado, pero creo que hai unha dura hace fai pouco, non? Non sei, eu sei que hai moita tenda que ti donas a roupa sabendo que os cartos recaudados van a ir para X ONG ou para X causa ou para X lugar onde fan falta diñeiros. Porque roupa non necesitan outras cousas, entonces é unha maneira de cambiar a roupa por cash necesario para comprar outras movidas que sí son necesarias para esas personas. Non todas. Tamén, claro, é moi importante saber en que sitios de segunda man compras, vai, pero non todos son o mesmo. E bueno. sería mercado de segunda man que a túa roupa pase a tu irmán pequeno? Ou non, eso non ten que ver. Contrabando. É outro mellor. concepto. Eso é o inicio de todo o mundo na roupa de segunda man. O que pasa é que non nos din que é roupa de segunda Claro, man. A ver, é oculto, é aquí unha... hai tres persoas falando de darlle recibir roupa do teu irmán cando non somos os irmáns maiores. Ah, Sí, te preocupes que doño primos, Claro, recibí- hai familia, hai Home, familia, hai familia. Pero tú queres pensar co meu traxe de comunión. Pasou por moitas veigas. No, eu non atopaba ningún que me gustara e eu lle dixen xa, meus pais en plan, non vades a comprar un traxe, pues, son carísimos ademais, dádeme o de alguén que me vaya, que me sea lindo, que vaya o ajusto e xa está, e domo, creo que unha prima dunha prima ou unha cousa así, 0 unidades de euros. Hombre, no, xa bondo carto quedaron cos da 0 comunión. unidades de euros, 1000 unidades de amor. Claro. Quedáballe moi ben a Lidia de canto 9 anos, Pois non sei porque cantos tiña. vímolo aquí no programa. Sí. Cunha é verdad. palabrita Tiña do así, ¿no? norte. Así, Sí. Eso me acordo. Sí, señor. As sombreras esas. Pero é a mítica de que non nos din que é a segunda man, pero en verdad ti recibes, bueno, normalmente, nas casas de toda a vida de Dios, Xoguete, roupa, de todo. ou o que doe saber que esa roupa non a vas a poñer máis e tes que darlle á túa prima. Isto non nos Dis. pasou? Sí, a mí pasoume. Pero a mí non me doe eso. A ver, non é Se que non me a do... usas. A min doeme moito incluso pensar en que teño que vendela porque é roupa que lle teño moito cariño. Mas ten algún valor sentimental. Pero falas de roupa que che sigue valendo. No, que xa o mellor non me sigue valendo, normalmente non me sigue valendo, ou pois xa non estou para poñela, pero ainda así dá cousa tirala. Xa. Claro, sabes? pero que vas Porque quedar con ela garda para facer un recordos. museo dela, non? No, pero é certo que o di Lidia, porque ao mellor foches cun traxe que viviches un momento moi guai, e ese traxe nas fotos, sabes, recórdache. Claro. Eu creo que é iso. E despois ves a outra persona con eso. Pero a miña abuela leva roupa miña moitas veces. Que dis? Sí, Acabo de ver a abuela máis marchosa da súa. Camisetas e Que así, bien. de cando era máis pequena, porque ela é máis minjuada que a min. Sí. Entonces, ela ponas. E mira, encántame cando vou á miña casa e vexo, o sea, a casa da miña abuela, e vexo a miña abuela con I hate Mondays. Me encanta, sí. Que forte. Sí, pero é guai, eso, porque ves a vida dunha roupa que ti xa non lle ibas dar vida, pois a doutra persona. E está caralludo, Se ademais eso. dalles unha segunda vida, pero e ademais ya das nun contexto distinto porque esa xente móvese con outra xente, co igual a camiseta como vive en ollos de outras Total. persoas tamén. Es que o que mola da segunda man tamén, hai segundas mans e segundas mans, e non todo é de roupa, non? Non. Pero a mí o que me mola das segundas mans é pensar que aquilo que a ti te interesa ou de repente aparece nas túas mans, ten unha historia detrás. E tú vas a completar a historia deso porque non morreu en ningún momento, sabes? É como pasou por un comercio, foi un trámite, pero ahora tela ti. Entonces, que non molaba nin nada que todas as prendas de segunda man levaran unha etiqueta. Cas En plan, cousas. hola, son unha camiseta e era dunha señora que se chamaba Concha. E donoume porque nese momento xa non lle gustaba porque a verdade é que adelgazou e quedáballe mal. Sabes? E sabe a historia desas... Eu eso vivino cando comprei o coche na ITV, porque pasou por non sei cantas mans, e estaba vendo ali o da ITV, que xa acabara su cuadernillo do ITV, e dixo, madre! E Joder. vexo aquí, 2018, non a pasou. Xa, Ai. e xa o tiña comprado o coche, e dixo, pero bueno... Bueno, Son vivencias, pero hai unhas cousas que me gustou moito de ser un neno pobre, vamos a decir así, porque como meus pais non teñan cartas para comprarme xoguetes polo Nadal, moita xente lle daba xoguetes vellos Claro. aos meus pais para que meus pais mos deran a min. Claro, eu era un neno, pero non era parvo, e eu quería unha Play 2 daquela. O que pedías ti tamén. Claro. A ver, realmente non pedía a Play 2 porque sabía que non se podía, pero pedía algunha consola. E meus La que pais... sea, la que Tamagotchi. La que Sí, sea, tamén. la que e meus pais regalarme unha consola que lle deran, que resulta ser unha NES.
Que é das unha NES? primeiras. Sí, bueno, 20 anos atrás, claro. Claro, é unha consola ahora super vintage. Que, o sea, ahora podes sacarte unha boa tallada Claro, dela. que eu ahora gardeina xoguei a un xogo que os cartuchos eran como o tamaño desta botella, que había que soplar e meterlle o cartucho. Sí, por o polvo aí que... E os xogos eran vías os píxeles moverse. Sí. E claro, eu conformeme con esa consola, pasan os anos, e claro, esa consola agora mesmo, a ver, non vale moito, pero joder, está moi ben. Pero funciona. Tú, outro Funciona, día, funciona. non sei a quen foi que... Non sei se o lin ou vin ou escoitei, non sei. Pero que sei que cunha persoa tiña unha herencia familiar, un cadro, que lle tasaran por 5.000 euros. Pero era unha herencia familiar, pois bueno, que pasara de moita xente a moita xente e non o quería vender. E houve moita xente que, venga, va, 4.000, 4.500, tal. E pois foi unha casa de antigüedades, porque tiña máis cousas nesa casa, a coller outras cousas, e cando se fijaron nel, dixenlle, pero vamos a ver, o miño de Dios, ti sabes que isto que tes aquí pode ser de máis de 100.000 euros. E o tipo dixo, sí, agora compénsame, sí, hombre, claro que me compensa. Pois vendeuse por máis de 300.000 euros nunha... Wow. Como se chama? Eso de... Subasta. Nunha subasta. Unha Nunha subasta. puxa, eso. A puxa, vale, puxa. Claro, vos tedes algo na casa que decides vos, se Queridos subastara ladróns, esto? no. No. Eu creo que non. No. Con valor sentimental, moitísimo, pero de Bueno, que eso. valen cartos, eu creo que non. Pouco. Un Barreiros, Un Barreiros. un tractor Barreiros con Joder, cabina. ojo. Eso creo que é o ben máis preciado que temos ali na casa. E tedelo en exposición ou está en activo? Está ali ao lado dos rachóns collendo pó e dormindo os gatos en riba del, pero Sí, señor. pero en eso é un Eu de valor no, creo que non teño nada. Confío que cousas que teño igual se revaloricen nun futuro, pero así de primeiras nada. Xavi ten moitas cousas de valor. Estaba pensando en alguén pa Revalorizadas, aquí. seguramente. Sí, Xavi comprou moitas cousas de neno que agora mesmo valen moitos cartos e moitas cousas vendiunas antes de tempo. Xa as vendí. Ojo, cuidado, claro, que sí, putada. cómics e cousas desas. Os Bionicles estes, Ben, que agora valen burradas. Pero vende unos plastificados ou sin plastificar? Bueno, non sei. Claro, porque os No. cómics plastificados valen aínda o doble. Sí, O sin abrir, claro. Claro, os que están sin abrir, como a quen di. Pero non sei, No, isto estaba incluso aberto. faláramos nun programa disto de que os Bionicles, os xoguetes estes e tal, que el os vendera antes de que se revalorizaran Joe. e que ahora valen, e que el ahora se intenta comprar outra vez e ten que gastarse un pastizal. Pero non me acordo canto valían, Pero mellor No, 200, 400 euros sí. un xoguetiño pequeno, Non é Que que... pasa. A verdade é que el é un monstro, tío, é unha ardillita del Cash Converters, sempre estaba por ali. Sempre A buscando ver, unha é ganga. que o que sabe, me Sí, refiero. sí, Ao sí. final, comprar como a todo tamén ten parte de acción moral, me refiero. Ti decides onde compras, canto compras, No, e porque es que, compras... pero hai profesións, Non, que hai xente que se dedica a la compra e a venta. claro, e onde vendes, porque vendes ou que vendes. Vos víades os programas estes de Dimax mítico de os que van ali, abren Sí. Obvio. os trasteiros estes. Sí. Eso ten que ser mentira Os porque jalpóns. non pode haber tantas cousas valiosas Non o nun digas moi en trasteiro. alto, que como se entere meu abuelo, berrache. Sí. É moi Sabes, aficionado. tiene un vicio a eses programas que flipas. Non pode haber tantos candelabros do século XV por Estados Unidos. Non Ostras. pode haber. Unha motosierra e... Motosierra. Unha moto, un coche Sí, dentro. Mira, motos a ver, acuáticas, Oxe, motos Eu acuáticas penso tamén. que hai moito máis incluso do que pensamos, porque aquí, sí, porque mira, en Barcelona ti sabralo ben. En Barna si hai moitísima Trasteiros. Non Aquí no, aquí Rochos. no, aquí no. No, E fallados. hai moita como se di, Cartos. no. Orde. Vale, cousas valiosas. No, hai bueno, polígonos... conchas, que se leva moito da segunda man. Sí, Claro, vale, sí. está máis de moda a segunda man, pero Sí. non por unha cuestión de que agora se puxo de moda el rollo vintage, que xa falaremos deso se queredes, que é outra vaina, no, sino que hai moita tenda de segunda man, moita tenda de comercio sostible, moi ben. Sí, Aquí sí, non sí. tanto. Entonces, como aquí non tanto, pensamos que non hai, pero en verdad debería de haber máis. Debería de haber máis. Eu penso si que hai moitos sitios con candelabros, pero que non sabe a xente que ao mellor pode vendelos. Hai reliquias Experto en eu candelabros. teño que dicir que as rapatas e dos máis avispadas nisto nos roupeiros dos nosos pais. Miña irmá ten sacado unhas chaquetas máis chulas de Levi's de meu pai dos anos 80. Pero de Digo, vendelas. que chula. No, pa ela. Home, Unhas claro. chuladas e roupa que as metes na lavadora e non dan de sí. É É dicir, que que buísimo. ese é outro punto que vos quería comentar. Porque que pasa aquí que a calidad das cousas de antes? A calidad das cousas de antes era moitísimo maior cada hora. Sí. Ahora mismo é que chega un punto no que as cousas fanse para que se agoten e para que compres outra, porque claro, Sí, obsolescencia programada. ¿no? totalmente. Ata na roupa, tío, Eu todo. acórdome antes de que
a televisión se jodía, e se xa se che acabara a garantía, ti levabas a televisión a arreglar. Sí. E agora que? Agora xa se Compras compra outra, porque xa hai outra mellor. Mal, moi mal. Reivindico moitísimo o traballo da xente super antisistema, ademais, Sí. que se dedica a arreglar aquelas cosas que poden ter segundas, terceiras e cuartas vidas. Claro, porque vai en contra do capitalismo, eso, realmente. Claro, costureiros, zapateiras, Sí. eu que sei, reloxeiros, en plan xente que ahora mismo, por certo, by the way, están perdendo moitísimo traballo. Chega que venlles o 80% menos. 80% menos do traballo de antes. Se che rompen os pantalóns, meu rei. Vas remendalos. Reméndaos, No, guapísimos. pero che tes quedan. ahora uns por 15 euros ou 10 euros e pillas os novos. No, ahora como di mi abuela, no, ahora xa os comprade rachados. Sí. Tamén. Sin xeito. Esos valen menos, que teñen menos tela. No, ojalá valeran menos, pero xa che digo que valen máis. No, os que, rachados. sí, que o rachado que teña ese punto fixo aí indeterminado vale máis a por diseño, en movidas desas. Vos traedes así algunha cousa de poñernos a prova de... Eu traio unha cousa rápida, que se a despacho agora xa quedo feliz. E logo xa... quere despachar. É moi rápida. Sí, é bastante rápida. Vale, é bastante rápida. rápida. No, porque eu quería falar dos mercados invisibles. Entre eles o mercado negro, por exemplo, das cousas de segunda man. E o que trouxe é unha serie de ideas de mercados somerxidos que algúns existen, outros inventei no seu, como sempre, teño que añadir cousas porque se non aporto miña dosis de creatividade non estou tranquilo. Moi Entón, eu trouxen como mercados de obxetos, cousas susceptibles a poder crear empresa con eles. Con empresa non me digo a crear empresa, senón que ti podes facer negocio de alguna forma. E, por exemplo... Nos falamos de moi ben, a xente antisistema, anticapitalista, non sei cuánto No. Como hacer negocio No, de... pero como hacer negocio Con las ilusiones. co teu propio corpo. Si Madre chamase de prostitución, No, é un negocio moi no, antigo. no, por exemplo, sabedes que hai xente que consume, vale, a ver, como dicir isto? Hai Esto está me dando. hai xente que consume o cheiro dos peidos. Ah, sí. Ai, Dios. Entonces, Sí. eu quero propoñer pues, almacenar peidos en botes como quen fai marmelo na súa casa, sabes? E E clasificalos quen che di Claro. que hai algo, non? Xa hai, o mellor. No, porque logo abres que se consume, claro, o peido se Pero consume. tú como o cheiro. Almacenas. Como almacenas un peido nun bote? Pois, non sei, habrá métodos. O sea, se botas o peido ao lado do bote, acercas o bote ao... Estou imaginando estas o dúas culo. cabezas pensando a ver se Bueno, coloco que eu o teño bote. escoitado cousas peores. Bueno, o caso- Xente que con uñas, roupa interior usada. Sí, tamén, a eso Calcetins. vou despois. Claro. Pero eu faría como etiquetas dos botes no que poñería peidos e os clasificaría según o que comín antes. Ai, me Porque encanta. cheiran distinto, non? O peido, pois, despois do cocido. Peido despois de Fabas dunha de mariscada. Lourenzá, me ca. Peido despois de meterme unhas ostras de non sei que. Carmesano. Peido despois de tomar un almesano. E o etiquetas como o bote. Pois este é o peido, o cheiro despois de tomar un almesano. Foi o que saí. Sabes o peor de todo? Que ese negocio funcionaría. Funcionaría. Ese é o peor de todo. Claro. Habría xente Claro. que pagaría por ulir peidos. Claro, pois eu... Claro que hai. E é un produto de Non che de está dicindo en refugallo, supuesto, realmente. isto existe de verdad. Sí, é un refugallo do corpo, é un produto de segunda man, realmente, non? Sí. Sí, se pensa así. Se se aproveita o metano das vacas para Claro. facer enerxía, pois por que non? Por exemplo, outro produto de segunda man do corpo, as vaguas. Que romántico, As ¿no? vaguas? Almacenar vaguas tamén en botes e vendelas, dependendo Ti de... abrindo grifo, pechando botes. Quen diría esa persona que eso non No, son porque lágrimas? non sei se sabedes que teñen un sabor particular, depende, Sí. se son Ah, que asco, se son pasa. tristes, se son Ai. alegres. Saladas, que de que? Si tú, No, tú tomaches lágrimas Sí, túas de e de biches. outras personas seguro. Tamén. A miña mítica de que abrazas a unha persona cando está chorando Sí. ou que Home, sea. sí. Ah. Pero non lle paso a lingua. Así. Ademais as Bueno, vaguas non o descartes como unha práctica sexual posible. tamén, ver, e non só Espero practicar, que se sean de alegría. pero que tamén son boas para a saúde porque eliminan toxinas. Ah, sí? E tamén limpian. Elimina toxinas de can está botando No, fora. e tamén limpian o ollo. Entón ti podes, si te, por exemplo, Mira que hai xente que ten problemas cos lacrimais e segrega poucas lágrimas, pois podes usar de outras persoas. Mira, moi interesante, en vez de compararte un suero fisiológico, pois comenta a un amigo que che deixe unhas cuantas Sí, lágrimas. e tamén poden matar algunha bacteria, por exemplo. Que Teñen máis moitos- negocios turbios Que máis traes? Bueno, o que sí que existe, está constatado o tema do mercado negro do pelo, do vello. Claro. Ese sí que existe e se vende moito e se Se doa consume. moito, aí sí que tamén, se doa. Tamén se doa. Efectivamente. Eu a ver se aguanto, Teño o meu propósito de aguantar co pelo largo hasta poder donalo, que agora aumentaron os centímetros. Son moitísimos xa.
Xa hai máis exixencias. Creo que, no, fora bromas, creo que aumentaron 8 centímetros, que parece unha tontería, pero De 8 moito, de centímetros... moito, Eu non podo xa. Eu iba a doar a miña... Bueno, para só as persoas que nos escoitan... É unha oportunidade de negocio que xa non podo usar. Mierda, Vede a Miguel. carátula do programa e xa Pero bueno, tes uns pelos de barbas, Ai, de barba podo quitar, Claro, aí sí. claro, Pero creo que claro. non se vende igual. É máis cotiza máis o de arriba. Sí, no? Sí. Ten sentido. Máis é o que máis cotiza. Máis que o da barba, máis que os de abaixo de todo, estas cousas. Bueno, a ver. Que máis, que máis? Algún negocio? Mercado negro de estrelas do ceo. Ai, bueno. Se venden. Sí, é unha estafa total, É pero unha sí. estafa total. E logo, o último, que é moi galega, o sea, moi daqui, moi da zona, é o mercado negro do aguardiente. Non me quero meter aí por si nos reventan o programa, a ver se vai haber alguén que se... Alguén do afectado. Ourense enfadado. Sí, creo que non quero comentar nada máis. Mercado negro de aguardiente, sí. Non sei se tedes Non cosa. podes lanzar a bomba e pechar a porta. Eu pecho a porta rapidamente que non quero que tiren o programa. Eu confeso que cando Compraches. era pequeno Compraches... fomos comprar aguardente de contrabando desa que falas e o señor moi amablemente me invitou a probarlo. Con Con que? 10 anos. Con 10 anos, sí. bueno. Meu sabor diron o visto bo. Claro, porque... Sí, En toma, Italia toma. aos pequechos danlle É tradición. un pulichi É divino tradición. a comida, así No, que e o buenísimo. de untar o biberón no aguardiente? Ai, por Dios. Ou é A unha- ver se che dan as enxivias. ou é unha Eso fa- facían antes as nosas Claro, abuelas, eso castetinas dos facía, sí. viveros, é así, Claro. fora bromas. Sí, sí. Claro, e logo tolerabas Paos máis. dentes, sí. Logo tolerabas máis. Tolerabas, Logo chegabas á tolerabas. adolescencia e dicías, joder, Non sube nada. como aguanto el Jack Daniels? No, E era pero- porque te daban biberóns de aguardiente Pero de pequeno. mira, a aguardiente de antes é a aloe vera de hoxe en día. Sí. Ai, sí. Antes utilizábase para frejas, járjaras, para facer Sí, é absolutamente todo, emplastes, e agora aloe vera. Para operacións. Tamén, o sea, para emborrachar, para anestesiar e para desinfectar. Para desinfectar, sí. Facía doble función, sí, señor. Pois mirade, eu o que fixen foi, isto xa o fixen cando empezamos a temporada, porque dixen eu temos aquí un bodegón precioso, vou a ver si en Wallapop, Vinted, bla bla bla, atopo cousas de Shin-chan. Así, como concepto. E para preparar este programa dixen eu, vou a mirar outra vez a ver se siguen as cousas que vin e non comprei porque estaban bastante caras e voulles a facer un xogo del precio justo Outro máis. para ver si acertan. Atopei cousas bastante curiosas, teño que dicir. Vale. Teño que dicir, porque que no mercado de segunda man, como ben estábamos falando, atópaste cada cousa bastante interesante. Hai foto. Hai foto. Tens que subir a foto. Hai Hai moita foto. hai moita pillería no mercado de segunda man. Mirade, vou empezar por algo que me chamou bastante a atención. O que máis mola son os comentarios. Vou vos aí. a enseñar un peluche, vale? É un peluxe. Un peluche que é nevado, Oi. pero un pouco... A ver, si o ensinas a cámara xa non teño que poñela, Un non? No, pouco, no, hai que un pouco poñer, hai que deforme, poñer. ¿no? O nevado está Sí. así un pouco que Está lle un- deron É un demasiado modo- arroz, vaya. Sí. Inflaron ¿no? aí. Bueno, entonces, que precio lle poríades a este peluche? Evidentemente, segunda mano. A ver, Teño que ten dicir que está cinco bastante blanco, 246 reseñas, todas 5 seis, estrelas. seis. 5 estrellas, 5 estrellas. 5 Cinco estrelas, 246 246 comentarios, pero ningún o comprou, curiosamente. Pero Ah. parece que está limpo. É que no, está limpísimo. Lo que pasa é que ten unha forma moi supositorio, non me acaba de convencer. Veña, petedes Veña, que eu dicir- digo 35 euros. Moi ben. 10 10. euros, sí, home, eu non... Teño que dicir que se acercou máis Miguel, 22 euros. Eu hubiera comprado nevado, Ti canto sinceramente. 35. Agora vou vos enseñar a outro peluxe que vos trouxen. Este xa está un pouco máis de segunda man, que é Nené, vale? Nené. Claro, está que aí pon, supostamente, que está preto dos 44 centímetros. A mí isto me parece que tiña 44 centímetros. É do sinceramente. estilo. Sí, É do é bastante estilo. como do mismo fabricante. Pero isto ten cuenta... Bueno, venga, a ver, contenme. 17 con 3. Joder. A ver, está un pouco roñento, ten Está algo, bastante roñento, ten algo verdad? de... O tutú xa non está, notase que leva sin planchar. O cordapel xa non é Pero cordapel. opina o propietario e propietaria, 10 ¿no? euros. Sí, isto é simbólico todo. 10 euros. 10 euros. Sí. Pues teño que dicirvos que sorprendentemente este peluche costa un 75. Oh, Un bueno. 75 que despois, como vende sabe Dios donde, 2,54 por Hai que protección e todas claro, estas o tema, cosas. o moi tema, ben. o tema do envío hai que ter en conta, Sí, que a sí, veces sí. Bueno, vale máis que o propio produto. E agora vamos a desbloquear un recuerdo, e é que eu non sei se vos acordades de que estas movidas viñan cos bollicaos. Buah, sí que me Hostia. acordo.
Esa corda rompía moi rápido. Esa corda rompía moi rápido. Sí. Podemos comprobar que decidiron atar todos á mesma corda. Bueno, o enrollouselle todos. Ao mellor aí non o estades vendo, pero vaya por Dios. Veno perfectamente porque Miguel subiu uno moi ben ali a... Están Pero para os sucísimos. nosos radiointes, que pasa? Con Parece que Vaya teñen chocolate aínda, pero non resulta que é merda, vale? Ah. Están un pouco incluso deformados polo tempo. Pon aquí que é unha talla única. E veñen os 4. 1, 2, 3, 4. O sea, Veñen os 4. colección completa, se Colección supón. completa. Non teño que Eu buscar diría máis. que 1,5 cada un. Por unidade. Está por precio enteiro. Precio enteiro. Pois precio 5 enteiro. euros. 5 euros. Fai aí o robaixo. Uf. Dalle, Miguel. Pon aí moi bo, Bollicao, moi bo, tal, non sei que. O Eu creo que di que o bollicao estaba moi O bo. bollicao dá plus o bollicao, porque sabes que eso non o podes atopar de ninguna forma. É certo, os tazos Sí. aínda bueno, pero Veña, isto 12 euros. 12 euros. Vamos a levar unha sorpresa e un carallo como a un brazo. 42 euros. Onde vai, home? Ojo, cuidado, que digo Que pon eu. aí 44 con protección de que? Con protección? Con protección al comprador incluída, vaya, que... Que sí, Pois Veña. agradecese, porque a ver o que che Claro. chega. Claro, Bueno, e que despois logo pido un vamos- cartucho a Holanda e chégame roto, como lle pasou a Xavi. E... Vou vos enseñar un dos meus favoritos, vale? A ver. Isto podémolo atopar probablemente en calquera feira, pero resulta que é moi especial este artículo, porque temos unhas zapatillas de andar por casa Oh. de... Ai, xa estades vendo. Oh. por aí. Ai, non o vi moi ben, 46 puño ou algo así. Pode ser. Canto lle botas ti, Carlos? Eu non podo xogar que eu vin ben. Víchelo. Eu vin ben o prezo, sí. Eu vou dicir 46 porque me pareceu ver 46. 46, Pero tú miras, baloncesto, ademais. Son bastante... Claro, sin chan Que para min eso baloncesto, suma. creo que non Pero ves, coño pola miña situación persoal, a min súmame que teño unha bola de baloncesto, por Sí, exemplo, porque que a che min gusta, mola, joder, mola. entonces que teño unha bola de baloncesto eu pagaría máis que No, outra e persoa. teño que decir que son como as míticas manolitas estas que teñen Sí. goma de lao que lle sirven a calquera persona, Sí. sabes? Non están en tan mal estado para ser así de pelito. Valen para ir ao pan. No, Efectivamente. Non se usar, non se ve, non deron patadas No. ou nin nada. Nin... Está bastante ben cuidadas. Habría que ver a parte de atrás, por si, Sí. si usaron para zurrar a xente. A ver, ti canto lle botas? 40, veña. 40. Sí. Estás de suerte, podes ir compralas porque son 6 euros. 6 Que mal euros de vin. zapatillas, non as encontras tamén ni na Feira de Arzúa No, este ostras. 21, tamén te aviso. Bueno, e agora vamos a la joya de la corona e xa acabo. Que isto eu casi me caio de cu, porque eu resulta que tuven estas diademas pa o pelo. Ostras. Estas diademas pa o pelo, ademais de traer de Sinchan, trae tamén, por suerte, das supernenas, non? Teño que dicir que esas diademas Sí. é moi xeración dos 90. É super xeración dos 90. E as míticas pinzas que tamén viñan como a conjunto. Sí, Ahora as cativas non levan esas diademas, No, pero volven a estar de moda. Di, Sí, non nas cativas, sino na xente máis nova. nas que foron cativas. Nas que foron cativas, sí, en verdade é un As pouco... que añoran o tempo pasado. Totalmente. Bueno, cando ver. vin o precio caín de cu. De cu, De cu, porque a máis xa tra- vos aviso de que eu fun parva de tiralas ou de sabe Dios a quen llas din ou a saber. É que está, cando hai plastiquito está todo Sí. ben empaquetado. Ojo que se vende como Sí. artículo de colección. coleccionista. Claro, eso suma. Ti vas, eu... Veñen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diademas. Veña, 80 euros 10 por diadema. Veña, eu 50. 50. Estades preparados? Sí. Máis de 50 non pago. ¡Buh! 400 euros. 400 hasta o cocodrilo se Caíu de asustou cu. do asunto. 400 en la leche. 400 euros. Amigos, amigas. Joder. Evidentemente, esta xente non as vendeu, será por algo. Eu con ¿no? 400 euros vivo 2 meses. Pero quen che... No, pero quen che di que non se venden? Así que si tedes diademas de Sinchan por aí, eu non sei que estades facendo que non os estades Que intentando vender por 20. Confirmamos. Pero es que esas están guardadiñas, están sen usar. Esas veñen empaquetadas, ¿no? Viñan... Claro. O sea, están... Quen che di que non se utilizaron e as volveron a meter no paquete? Eu teño que Eso dicir... engana moito como os coches o 50 km. Claro, Teño- que os podes poñer a cero. Que os Vai, suman vai. aí, quitanlle kilómetros e Sí. fan o que queiren. Teño que dicir, aproveito estos micros abertos, que se hai algún fan da selección española, un facha nostálgico que sexa, Oye, oye. eu na miña casa teño unha cuchilla de afeitar da selección española, edición limitada destas do Mundial do 2010 ou algo así. Usada, Pero ademais. Sin usar. Joder. Meca, ollo. Eu véndoa, que me cheguen propostas. Claro, Pero é eso que non. cando as cousas están véndense de segunda man, pero che poñen nuevos, nuevo con etiquetas Sí, ou sí, sí. nuevo sin etiquetas, aí claro, o precio sube. Eu tiño esa cuchilla, se alguén a quere, Pero- vou a subir a miñas redes por se alguén quere puxar Tipo por ela. artículo de coleccionista, que eso xa... Eu creo que hai algún aficionado á selección española moi patriota que seguro que me compra.
Home, pode Pero o ser. patriotismo e ser aficionado á selección española a veces non ten por que ir A ver, con no, iso. pero entendo que a xente que o compraría sería por iso. A mí me comprar má Iniesta. Claro. Colles a dous nichos moi importantes, que é o futbolero e o fachorros. Entonces, claro, tes Fachorros. máis posibilidades Dentro de... dos círculos hai outro círculo Efectivamente. que encolla aí a xente. Efectivamente. Creo que a nosa audiencia non é o público No. que Objetivo compraría esa, de... pero ao mellor... Bueno, pero igual hai algún irredento por aí Sí, solto. ao mellor hai alguén que Eu sí aproveito que... para decir que se queren pasar polo meu 20, ainda teño moita roupa por aí de segunda man. Ou igual eu. Arroba Lidia Veiga. Sí, Lidia Veiga tal cual, vale, só meu 20 de ali estou, fago, a máis E ti- encántame porque eu son da que lucha, Pero ti pos a roupa enriba da cama ou posas e te No, cortas no, a no. cara? Como fas as fotos? Mira, a mira, ver? mira, mira, subo as fotos preciosas, subo unhas fotos Hai curro, cunha hai curro. estética, cunha dirección de fotografía envidiable. E poño, o sea, subas sin poñer e logo postas para que vexan como me sentan a min. Ah, no. E, se teño tempo, poño incluso cousas de tanto de cintura, tanto de Ah, cabelo. que son traballos, xa. Ah, hombre, Eso hombre, é... no. Ojo, que eu currome Eso- a miña cuenta de Vinted. É que eu vin contas de Vinted que literalmente parecen escaparates digitais. No, no, Sí, é sí, que... sí. Con adornos por detrás, rollo, Pero é para que hai xente que queda se ben. toma Claro. de verdad, Sí, é sí. que é Pero es que totalmente hai en xente serio. que sacan metade do soldo aí. Total. No, a Facendo ver, esa eu vi parafernalia. xente, rapazas como Lidia, sabes, en plan, que sacan No, no, a pero hai súa- xente que usa Vinted como se fose unha tenda. Unha e tenda... total, sí. e moita xente de comercio local que utiliza Vinted para vender as cousas por Vinted. Ben, para hai que chegar a máis adaptarse ou morir. Totalmente. Ou xente que fai cousas a man na súa casa e que as vende tamén por Vinted, por Wallapop, Bueno. ante todo. Ante todo, cuidado coa competencia desleal. E ollo coa nova lei esta para estas aplicacións que agora queren meter aí tamén a man bueno, os comercios estes xa se teñen que como declarar e dicir que vai Claro, por aí. a mítica. Unhas movidas Oh, tamén. Tío, autónomos. que mal, que mal. Autónomo. Consumide nos comercios de segunda man, é super importante. Aparte que te atopas, aparte de que te atopas cousas con moitísima calidad, teñen moitísima personalidade e que axudamos un pouco máis ao mundo en general, sabes? A ver, que ao final o fast fashion non nos leva a ningún lado. No. E a Mancio Ortega está. Todo que sexa fast é horrible. Efectivamente. É necesario reciclar. Pois con esta última reflexión acabamos o programa dos Meque Meque. Así que nada, xa pasou toda esta media hora, así que moitas grazas Miguel, Lidia, Belén e a todas e todos vos que nos seguides cada semana. Sede moi felices. Chao, chao. Agur.